Pasamos a darvos conta dos principais acordos que se tomaron esta mañán no Consello das Mareas. O primeiro delos é unha afirmación que xa, como sabedes, é unha decisión política adoptada nos últimos plenarios, e que en Marea vai concorrer ás eleccións de forma autónoma, as eleccións xerais neste caso. A unidade, desde o ano 2016, entendimos que a facían as persoas, non as siglas. Por iso era necesario construir un espacio político onde, superándose a dinámica de vellas coalicións entre partidos que non permitían participar aquelas persoas que non estaban inscritas neses partidos, era necesario formular un espacio amplio de unidade, un espacio onde collese todo o mundo, todas as persoas, estuvesen inscritas ou non. De feito, algúns dos que estamos aquí sentados, ou os dos que estamos aquí sentados, nun espacio de coalición non teríamos cabida para participar, porque non estamos inscritos en ningún dos partidos políticos que no seu momento alentaron en Marea. Por iso foi superada a vella dinámica de coalicións a favor da unión das persoas, da unidade na que cada persoa tuvese capacidade plena de participación e non houvese militantes de primeira e militantes de segunda, onde non houvese un condicionamento entre aqueles que por un lado tiñan que pegar os cartéis e aqueles que decidían cal era o destino político da organización. Ese foi a grande achega política que Marea fixo a política galega, a superación dos partidos para establecer un espacio de unidade. Un espacio de unidade onde se puidesen incorporar a xente que procedía das mareas municipais e que tampouco militaba en ningún partido político. Por iso Marea sempre se definiu como un espacio amplio e como un espacio aberto. Ese espacio amplio, ese espacio aberto, preséntase agora ás eleccións xerais e ás eleccións europeas. E concorreo como un espacio de adscripción individual onde calquera persoa, con independencia de que estea ou non inscrita en algún outro partido, poda participar en pé de igualdade nas súas eleccións primarias para configurar as listas. A única maneira de poder facer isto, de executar este desexo compartido por todo ese espacio político, é concurrir mediante a forma xurídica de partido, con forma de adscripción individual e como partido para poder ter garantido a presencia dun grupo parlamentario propio no Congreso dos Deputados. Falemos do grupo parlamentario propio porque, como saben, foi algo que non pudemos realizar nas dúas últimas legislaturas como consecuencia da fórmula xurídica escollida para participar previamente. Ben, por estas razóns, lanzamos hoxe públicamente o noso proceso de primarias, un proceso de primarias ás eleccións xerais e ás eleccións europeas, onde convidamos a participar a todas as persoas inscritas, estean ou non inscritas, ademais de Marea, en calquera outro partido político. Neste punto, permítame, ademais, ter un recoñecemento especial por parte do Consello das Mareas para a compañeira deputada Alexandra Fernández, que fixo valer con coherencia e con consecuencia a voz non solamente de Marea no grupo parlamentario e non solamente a voz de Marea no Congreso dos Deputados, senón, e sobre todo, a voz dun compromiso cidadán, dun contrato social que, con relación aos orzamentos de 2019, significaba a Axenda Galega do Cambio. Ese contrato social que tiñamos como en Marea coa cidadanía de Galicia foi o que foi feito valer e desexamos, en coherencia tamén con esta actuación, que a compañeira Alexandra se presente tamén a estas primarias na medida en que consideramos que non habería mellor candidata para encabezar a lista por Pontevedra. Nos presentamos ás eleccións xerais e o facemos con un programa político gañador. Somos conscientes, tendo en conta o que escoitamos na rúa, tendo en conta cal son os debates sociais, de que existe en Galicia unha maioría progresista, unha maioría demócrata, unha maioría que defende a autonomía no noso país. E por iso o programa político que presentará en Marea as eleccións é un programa democrático, un programa de progreso social e un programa de defensa das institucións do autogoberno. Saímos a gañar. Saímos a articular o espacio progresista en Galicia, que sabemos que é maioritario e así o demostrou sociolóxicamente continuamente o noso país, e así queremos que sexa e vertebralo alrededor dun proxecto ilusionante e gañador como pode ser, ou como queremos nos que sexa, o espacio político de Marea. Houve ocasións, a máis recente en Andalucía, pero tamén en Galicia noutras ocasións, onde o espacio progresista quedou na casa e non acudiu a votar. Ese é o gran mal das forzas progresistas, ese é o gran mal que temos e ese é o gran desafío que temos neste momento en Galicia. Nos pensamos que cando a xente se queda na casa, se queda porque se desmoviliza, porque se decepciona con aquelas forzas políticas que prometen unha cousa e que logo fan outra.
En Marea non quere ser ese espacio político. En Marea quere ser o espacio político da valentía, da coherencia e da consecuencia. Levamos demostrado ao longo de toda a nosa existencia e singularmente do último ano que somos coherentes e que somos consecuentes cos nosos principios éticos, coas nosas conviccións democráticas e co noso contrato social, que é, neste caso, e era no caso do Congreso dos Diputados, a denominada Axenda Galega do Cambio. E estamos seguras e estamos seguros de que esta coherencia, esta consecuencia e esta valentía política vai ter unha confianza social mayoritaria e iso é o que agora salimos a revalidar e a renovar neste proceso de eleccións xerais que nós, como xa dixemos onte, nos celebrábamos. Para nós sempre é unha boa noticia que se dé a palabra á xente, onde a xente pode explicar e expresar cal é a súa opinión política. Neste desexo de articular un espacio progresista en Galicia, fixemos tamén unha reflexión que tivo que ver co debate social que hubo nas últimas semanas a raíz da erupción das forzas de extrema dereita, desa promiscuidade ideolóxico-política que ten o Partido Popular con Vox, que o levou a fomentar un discurso do odio que vimos incluso no Parlamento de Galicia no último pleno, cando o Partido Popular se negou a condenar os pactos con forzas políticas machistas, forzas políticas que están pedindo a derrogación da Lei de Igualdade entre mulleres e homes, cando o Partido Popular pide non condenar aquelas forzas políticas que piden acabar ca protección das mulleres vítimas de violencia de xénero se sitúa fora dos parámetros que nos consideramos esenciais en democrática en Galicia en defensa da igualdade, pensamos que esa non é o sentir mayoritario en Galicia. A Galicia, as súas maiorías sociais, a súa xente, está pola igualdade. Galicia non é machista. As súas maiorías sociais non son machistas. A xente non é machista. E, sin embargo, vimos un Partido Popular retratándose coa ideoloxía da extrema dereita, rexeitando, condenar os pactos con esa extrema dereita que negaba o machismo que acabamos de ver que preconizan como acción política en Andalucía. Pensamos, ademais, que existe unha maioría que defende os dereitos fundamentais en Galicia. Galicia non é racista, Galicia non é supremacista, Galicia non é xenófoba. E, sin embargo, vimos como o Partido Popular, nesa alianza coa extrema dereita, se negou a condenar aquelas declaracións de Vox onde, con carácter xenófobo, con carácter machista, se facían afirmacións negadoras dos dereitos fundamentais e de igualdade de todas as persoas. E, finalmente, vimos con moita preocupación como o Partido Popular se negou a condenar un pacto cunha forza política que nega o autogoberno de Galicia e que pide a supresión da autonomía de Galicia. Galicia é moi diversa, pero Galicia nin é machista, nin é irrespetuosa cos dereitos fundamentais, nin é abolicionista da autonomía. A Galicia na que todos e todas queremos vivir é unha Galicia diversa, é unha Galicia plural, é unha Galicia cooperativa, é unha Galicia progresista, e nós pensamos que ese discurso que é mayoritario ten que ter tamén un reflexo mayoritario nas institucións que queremos gobernar e nas institucións para as que agora nos presentamos. Esta é a razón pola que desde Marea consideramos que un espacio político como o Senado é un espacio especialmente propicio para buscar unha cooperación entre todas as forzas progresistas galegas que representamos esta maioría que hai en Galicia. Si pensamos realmente que Galicia está pola igualdade, que Galicia está polos dereitos fundamentais e que Galicia está pola defensa do autogoberno, tendo en conta que unha institución como o Senado é unha institución que penaliza as minorías e que favorece as maiorías, estamos en condicións de afirmar que se articulamos unha posición progresista, democrática e galega ben mayoritaria, conseguiremos a representación mayoritaria no Senado. Esta é a razón pola cal desde Marea facemos hoxe un chamamento público tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista de Galicia para unha grande plataforma progresista galega para as eleccións xerais deste ano 2019. Nós estamos convencidas e estamos convencidos de que a maioría social de Galicia está por estes principios, por os principios democráticos, por os principios de igualdade, por defender os dereitos fundamentais e por defender o autogoberno para o noso país. Co Senado pasa como con Santa Bárbara, a xente se acorda cando trona nada máis. E vimos a importancia que tivo o Senado con relación tanto aos orzamentos como con relación aos dereitos fundamentais como con relación á estrutura territorial do Estado. Ben, é o momento de darlle ao Senado tamén un papel relevante na defensa destes valores que nos consideramos maioritarios en Galicia. E esta é a razón
pola que hoxe o Consello das Mareas acordou dirixirse tanto ao BNG como ao Partido Socialista para propoñer unha gran plataforma progresista galega para concorrer ás Cortes Xerais, concretamente para concorrer ao Senado. Saben que o sistema do Senado é un sistema de listas abertas e un sistema mayoritario, de tal maneira que aquela forza que obtén máis votos obtén o 75% da representación e aquelas outras forzas que teñen menos votos, solamente a segunda delas obtén unha representación do 25%. Ben, estamos nun escenario pluripartidista, onde vamos a unha fragmentación de voto e unha fragmentación de organizacións políticas a tres dereitas e a tres esquerdas. Podemos arriscar que unha sola forza que constitúa unha maioría minoritaria se faga co 75% da representación do Senado? Na nosa opinión, iso sería un error histórico. Por iso, nós estamos convencidas e estamos convencidos de que se poñemos en común todo aquilo que nos une, e nos une a igualdade entre as mulleres e homes, a defensa dos dereitos fundamentais e a defensa do autogoberno de Galicia, seremos capaces de articular unha opción maioritaria que teña un éxito rotundo nas 4 provincias galegas. Agora a miña compañera Ana Seijas pasa a darvos conta de cal vai ser o calendario de primarias para as eleccións xerais e para as eleccións europeas que terán lugar o vindeiro día 26 de abril, 28 de abril e o 26 de maio. Moi bo día. O Consello das Mareas hoxe, como dirección política de En Marea, decidiu dar inicio ás primarias para elexir as candidatas e aos candidatos que concorrerán por En Marea as eleccións xerais e as eleccións europeas. De acordo cos nosos principios e sempre en aras de defender a democracia e a participación, iniciase este proceso hoxe, día 16 de febreiro, que finalizará o día 13 de marzo coa proclamación definitiva dos e das candidatas de En Marea a eses comicios. O día 25 ou 28, como podedes observar, será o prazo para a presentación de candidaturas, un prazo que se sucederá despois coa proclamación primeiro provisional e logo dese período de tempo para posibles reclamacións o día 3 de marzo estarán xa a proclamación definitiva de candidaturas, dando inicio á campaña electoral das primarias para as eleccións xerais europeas de En Marea do 4 ao día 7 de marzo. As votacións celebraránse do día 8 ao día 10 de marzo e haberá primeiro esa proclamación inicial xa das candidatas que se ratificará o día 13 con esa proclamación definitiva. Se queren formular algunha pregunta, este é o momento. Sí, esta mañá se anunciou a nova e despois tamén un comunicado de Esquerra Unida que eles o que van a facer é tratar de reeditar a coalición do 2015. Que opina ao respecto sobre eso e sobre, ainda que non no Senado, sobre o feito de que as tres forzas nacionalistas galegas no Congreso que vai a dividir a representación. Ben, nós o que consideramos é que a fórmula de coalición é unha fórmula insuficiente para promover a participación de todas as persoas que hoxe en día integran o espacio político de En Marea. Nunha coalición, aqueles que non forman parte da coalición non poden participar. E por esa razón, no ano 2016, se nos ocurriu crear un espacio de adscripción individual, onde o centro fosen as persoas, non os partidos. Os partidos impulsaron ese espacio en parte, porque tamén viña auspiciado por espacios de participación cidadá como eran as mareas municipais, como verdadeiros espacios de cambio político, e decidimos entre todas e entre todos que ese espacio de adscripción individual que tuvese as persoas no centro e non os partidos fose o espacio de futuro. Unha coalición é unha volta atrás, porque non permite ás persoas que non están inscritas nos partidos participar e, polo tanto, candidatarse, e, polo tanto, construir o programa, e, polo tanto, decidir a liña política e, polo tanto, gobernar. Pensamos que o espacio de adscripción individual é o mellor espacio, porque é o espacio que permite a todo o mundo participar en pé de igualdade e, ademais, nos permite render contas e escoitar a rendición de contas que os representantes fan da súa xestión política nas institucións. Entón, ese é o espacio que nos pensamos que permite participar a todo o mundo. De feito, a xente que está inscrita nesa organización da que vostede a que se acaba de referir pode participar perfectamente no espacio político de En Marea. Ao revés, non. Entón, nos buscamos propostas políticas que sumen.
non que resten. En todo caso, hai bastantes posibilidades de que finalmente se vea ese escenario de varias forzas nacionalistas que se presenten. En ese caso, consideraría vostede un fracaso e como pensaría que pode afectar aos intereses de Galicia? Eu non dou por feito que vaya a haber varias candidaturas diferentes que representen o espacio político de En Marea. De feito, o espacio político de En Marea nace para aglutinar a todas as correntes, a todas as sensibilidades, e o fai dando preeminencia ás persoas que compoñen eses espacios e non as súas organizacións políticas, non as súas cúpulas. Por lo tanto, estamos falando dun espacio cidadán onde se deixa atrás os corsés ríxidos de participación que supoñan os partidos a favor dun espacio amplio. E ese espacio amplio é o que nos queremos representar. De feito, nos lanzamos aquí un proceso de primarias onde colle todo o mundo. Neste proceso de primarias, calquera das persoas que estea integrada en calquera deses partidos colle neste proceso de primarias. E máis, animamos a que as persoas se candidaten no proceso de primarias de En Marea, incluso aquelas que xa se candidatasen previamente nas súas organizacións. Por qué? Porque aquí se pode candidatar todo o mundo. Nós non nos podemos candidatar nos espacios deses partidos, pero eses partidos sí que se poden candidatar no espacio de En Marea. Por lo tanto, é claro que esta é unha fórmula que suma. E, por lo tanto, esa é a fórmula de éxito, a fórmula de futuro na que nos queremos traballar. En Marea é e quere seguir sendo a casa común. E, por lo tanto, ese será o éxito político, conseguir seguir sendo para todos e para todas a casa común. Casa común que fan as persoas e non as organizacións. De todos modos, está falando... Como nas películas. Está falando dunhas persoas aliadas, son os acordos para o Senado, porque antes tamén para o Congreso. Sí, como saben, acabo de explicar agora, o Senado ten unha configuración electoral diferenciada, onde se traballa por listas abertas e por sistemas mayoritarios, o cal penaliza as listas minoritarias e favorece as listas mayoritarias, non? De tal maneira que a primeira forza, aínda que teña o 51%, saca o 75%, e a segunda forza, aínda que tuvese un 49%, sacaría o 25%. Todo isto supuxendo que habría dúas. Imagínense agora nun escenario de 6 forzas políticas moi igualadas, onde unha obtén un 1% máis que as demais, esa levaría o 75%, e a seguinte, que tuvese un punto menos, levaría só o 25% e o resto quedarían fora, non? Ese sistema é absolutamente injusto e, bueno, creemos que hai que facer da necesidade e virtude e, polo tanto, aproveitar esa invitación que fai o sistema electoral do Senado a agrupar forzas, a facelo alrededor deses vectores que consideramos que hilvanan de forma mayoritaria a sociedade. A búsqueda de igualdade entre mulleres e homes pensamos que é central na sociedade. O vector de defensa dos dereitos fundamentais é central na sociedade e a defensa do autogoberno de Galicia e os dereitos sociais son vectores fundamentais. Por lo tanto, nos pensamos que eso pode dar lugar a un encontro cooperativo, tomo esta decisión con vos, a un encontro cooperativo plural cas forzas de progreso de Galicia, como, por outra parte, En Marea ten dito xa e ten auspiciado e ten sido coherente con iso na propia Cámara Galega. No seu momento, cando as tres forzas políticas sacamos adiante a Comisión de Investigación contra os recortes e a privatización da sanidade pública, enunciamos eso co desexo de que fose o inicio dun traballo moito máis amplio onde a xente pudese ver que aquelas que tiñamos moito en común en valores democráticos, moito en común en defensa de dereitos sociais e moito en común en defensa do autogoberno de Galicia, pudésemos entendernos. Ben, pois isto é o que trasladamos agora para o Senado. No Congreso dos Diputados, como saben, o sistema electoral é outro, e nese sistema electoral é outro, ao ser ese sistema outro, temos que facer unha concentración de forzas de xeito diferente. E como facemos esa concentración de forzas? Pois dispensando un sistema de participación que permita a todos aqueles que compoñen o espacio político de En Marea participar, candidatarse e conformar o ideario político da organización. Para dirigirse as direccións do bloque e de o que se verá, tamén vai establecer contactos con a dirección de Nova, de la Unidade de Podemos. Bueno, con esas direccións temos contacto fluido, evidentemente, e tamén o faremos, desde logo, e iso foi o mandato concreto do Consello das Mareas, tanto ao Partido Socialista como con relación ao Bloque Nacionalista Galego. Pero ese todo parte direccional, porque nos comunicados de hoxe copiaban a En Marea nesa sesión. Hai máis intención para a nosa parte que pola parte contraria, para decir a verdade.
Sí, eu quería preguntar, a presentación dun partido, unha forma de xulgar do partido, que permite ter grupo propio, sen embargo, o mesmo espacio que ten agora mesmo 5 deputados, que é un dos xusto del grupo propio, de dividirse, faría pouco probable ter grupo propio. Quería preguntarse tamén por as consecuencias de que non haxa unha única candidatura baixo palabras de Marea. Como vai afectar ao grupo parlamentario en Galicia? Sí. A división e a unidade non ten tanto que ver coas forzas políticas que se presenten como coa referencialidade social desas forzas políticas. Nós pensamos que o que suma non é a suma de siglas, sino o que suma é a concentración de proxectos, non? Arredor dunhas ideas, arredor dun programa e arredor dunha candidatura. Nos hoxe o que lanzamos é un sistema de primarias que permite nun solo proxecto aglutinar todas as sensibilidades que queiran concorrer. En Marea sempre dixo que quería ser e que era, e así foi impulsada, como casa común, como aquelo que tiñamos en común todos aqueles que vertebrábamos este espacio político. De feito, eu moitas veces, como saben, definín en Marea como o mellor de cada casa, non? Por lo tanto, nesa vontade de sumar o mellor de cada unha das ideas é a razón pola cal presentamos esta fórmula xurídica. É unha fórmula xurídica que é a única fórmula xurídica que garante, ter grupo parlamentario propio e, polo tanto, unha defensa soberana e non hipotecada e non subordinada da nosa propia posición política. É a única maneira na que, na actividade institucional ordinaria e tamén nos momentos de negociación, non teñemos ningún tipo de subordinación tanto na actividade institucional como na negociación con outras forzas políticas. E nós pensamos que isto é o que estaba buscando a cidadanía. De feito, pensamos que a cidadanía xa buscaba isto no ano 2016. E nos decepcionamos porque non lles demos á xente que nos votou aquilo que nos prometíamos. E temos que aprender dos nosos errores. E foi un error presentarse con unha fórmula xurídica que non permitise ter grupo parlamentario propio. Os que agora estean falando de reeditar a coalición saben que vamos a repetir o error e saben que vamos a quedar unha vez máis sin grupo parlamentario propio. E o saben. E, polo tanto, en Marea presenta hoxe unha fórmula xurídica que garantiza o grupo parlamentario propio. Polo tanto, a xente tamén terá que escoller que tipo de fórmula xurídica prefire. E nós por eso facemos un chamamento a que todo o mundo participe das primarias, para que todo o mundo coopere na elaboración do programa e todo o mundo arrime o ombro para conseguir unha candidatura gañadora con grupo parlamentario propio, algo que hoxe en día unha coalición de partidos non pode garantir. Non vai conseguir de ninguna das maneiras, porque xa o dixo reiteradamente o Tribunal Constitucional. Entón, nós non queremos engañar a ninguén, pero tampouco queremos que nos engañen. E, polo tanto, decímolo claramente, esta é a fórmula xurídica gañadora dun grupo parlamentario que creemos que temos dereito. E temos dereito porque a cidadanía galega si o dixo no 15 e no 16 e pensamos que no 19 vai no decir aínda con máis forza. O noso forte compromiso coa xustiza social e cos dereitos sociais que non están ainda recoñecidos constitucionalmente, que nos pensamos que laten xa na sociedade, e, polo tanto, iso exixe levar esa voz aos espacios institucionais que poden dar con cambiala a nivel incluso xurídico, a primeiro nivel constitucional ou internacional. Por eso a necesidade de que haxa unha voz nun espacio único, tanto no Congreso dos Diputados como no espacio da Unión Europea. A Unidade Popular está refundada desde o ano 2016, cando superamos os vellos partidos políticos, cando superamos as vellas dinámicas de coalición que deixaban fora as persoas que non estaban afiliadas a eses partidos e creamos colectivamente un espacio que nos permitiu a todas e a todos participar en política. Moitas veces, cando Ana ou outros compañeros ou compañeras da organización e máis eu recorremos o país, a xente nos dice, e lembro ainda esa conversación en Cambados, nos dixeron, é que antes, no ano 15, no ano 16, cando eran as eleccións, pois nós queramos unha candidatura veciñal, cando viñan as eleccións, chegábamos un paquete, sacábamos o paquete, e o que víamos dentro do paquete eran uns rolls, uns rollos, uns postes, cunha cara dunha xente que tiñamos que pegar por aí, nas farolas, que tiñamos que defender un programa político que debíamos defender, unhas pegatinas con uns partidos que non eran os nosos, e nos defendíamolas, pero non participáramos na elección deses candidatos e desas candidatas.
En Marea para nós, decían, foi a cousa máis grande que se puido crear, porque nos fixo partícipes e protagonistas do proceso de elección desas persoas candidatas e da configuración dese programa político. Esa é a grandeza de En Marea. Superamos a bella dinámica das coalicións. Cunha coalición, a xente que non está nos partidos non poderá escoller os candidatos. E nós queremos que todo o mundo poda participar, queremos democracia interna, queremos participación no discurso político, queremos que todo o mundo poda elaborar todas as propostas políticas que levemos na Xenda Galega do Cambio. E por esa razón non se nos ocurre mellor fórmula que esta. A refundación da Unidade Popular está feita desde o ano 2016.